Que tal, como estades? Arrinca o camiño para investigar os crimes e as violacións dos dereitos humanos cometidos en España durante a Guerra Civil e a ditadura. Trátase de dar resposta a vellas preguntas que levan anos incompletas e que encheron de dor e silencio milleiros de familias de todo o Estado, moitas delas galegas. O órgano designado para levar a cabo esta tarefa é a Comisión da Verdade, que vai contar cun subgrupo que se encargará especificamente de investigar os abusos cometidos nos centros controlados polo Padroado de Protección á Muller. Hoxe no capítulo 31 da Ferida Aberta no 36 escoitaremos as historias de Manuela e de Leontina, dúas nenas galegas vítimas do Padroado. Si faltaba comida, faltaba alguna cosa en el colegio, las primeras acusadas eran ellas, porque eran hijas de rojos, ¿vale? Si una niña se hacía pis en la cama, colgaban la sábana en el patio, con la niña de rodillas debajo de la cama, mientras que sus compañeras se burlaban de ella. Y cuando tenías la menstruación, contaba mi madre, le mandaban lamer la sábana, ¿vale? Porque esa sangre estaba contaminada. Después de reconstruir todo esto, entiendo muy bien los silencios en la familia, el por qué era un tabú hablar de esto y por qué incluso saltó a Francia, porque así podías, como entre comillas, huir. Manuela e Teodosia son dúas das 53 mulleres españolas recoñecidas como vítimas do Padroado. Cos seus familiares falaremos neste programa no que tamén visitaremos Ferrol, onde a xustiza estuda o crime da mestra socialista María Vázquez paseada polos fascistas no ano 1936. Faino a instancias da Asociación Memoria Histórica Democrática, a primeira asociación memorialista de España que decidiu dar a batalla nos tribunais para reparar a memoria dunha vítima do franquismo. Trátase, segundo o presidente desta entidade, de reivindicar a verdadeira historia desta pedagoga comprometida, feminista e socialista masacrada polos fascistas. Que queremos facer con isto? Precisamente restituir o nome de María Vázquez, non? A súa historia, que pase a ser recollida coa nova sentencia, e que pase a formar parte das listas dos asesinados polo franquismo, así como que se mande a todos os archivos de memoria histórica a nova sentencia. Conversaremos con Manuel Fernández Pita sobre a reparación da memoria de María Vázquez, pero tamén sobre os traballos que acometerán a Universidade de Santiago e a Deputación da Coruña na fosa de Serantes para tentar dar cos restos dos represaliados. As condicións da fosa son tan complexas que é imposible dar unha cifra aproximada de vítimas. Podería chegarse ás 190. Complicados se presentan tamén os traballos na fosa de Veira, en Carral, onde se cree foron parar os restos de 18 vítimas do fascismo. Tamén nesta fosa traballarán os membros do Grupo Histagra da USC. No ano 2022 descubrimos que no ano 1951 un cura que se chamaba Luis Lestón pois remexeu todo o Camposanto e de aquela, bueno, pois, os técnicos da RMH decidiron que non era viable facer a exhumación. Proxectos que arrincarán nos próximos meses e outros que comezan a pecharse, como a identificación dos restos de dous veciños de Tui que foran asasinados nos primeiros días do alzamento e exhumados en Salceda hai agora 7 meses. 90 anos despois, as súas familias poden por fin pechar feridas grazas aos traballos de exhumación e identificación coordinados pola Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica. Gachi veu desde Arxentina a recuperar os restos do seu tío avó Manuel e reconstruir de paso unha vella historia familiar que estivo durante anos dormida. Foi un traballo de investigación grazas ao Arquivo Municipal de Tui, no? Que ten alí os padróns e, bueno, do registro civil, e con iso fomos un pouco tendo máis claro cal era a árbore xenealóxica da familia e quen podía estar relacionada. Bueno, no caso de Manuel estaban todos en Bos Aires. Yo creo que es justicia, ¿no? De alguna manera es justicia, y lo que yo siento es que yo no sabía ni que existía, pero de alguna manera Manuel volvió a la familia. Son historias estas, as de Manuel, as de María, as de Manuela e as de Leontina, que merecen ser recordadas, sobre todo polas novas xeracións que nun mundo repleto de información a miúdo non reparan nestes pequenos grandes anacos da nosa historia recente. Dende a Fundación Luis Tilve pretenden rematar con esta amnesia e encher as aulas de memoria. Cando se fan este tipo de actividades, o tanto por cento de alumnos que se manifestan a favor da democracia aumenta exponencialmente, mentres que nos centros educativos onde non hai actividades de memoria, pois é máis preocupante o número de tanto por cento de xente que apoia pois autoritarismos e dictaduras, non? Por iso consideramos que é fundamental este tipo de políticas. De contado entramos en detalle, pero hai outros asuntos que foron noticia estes días, son as novas da memoria. A Xunta pediralle ao Goberno a xestión do Pazo de Meirás, pero pretende que o Estado asuma antes o custe das obras de conservación do inmoble para poder abrilo ao público por completo. O presidente Alfonso Rueda insiste en que o Goberno galego se sumará ao recurso estatal, pero pon condicións. Defende un plan de usos que non se centre só na historia do pazo como símbolo da ditadura, senón que recolla tamén o legado da súa primeira propietaria, a condesa Pardo Bazán. O que queremos é darlle que ese plan de uso sexa acorde con toda a historia dese recinto do Pazo de Meirás. Ten unha longa historia. O que non se pode pretender é que só se reflexe unha parte da súa historia. O Concello de Culleredo cambiará os nomes de dúas rúas vinculadas á ditadura e retira os títulos de fillo adoptivos a Ricardo Catoira Garaboa e Diego Salas Pombo polo seu papel durante o franquismo. Trátase, segundo o goberno local, de hixienizar o rueiro e a memoria pública da vila. Estamos cumpliendo la ley de memoria democrática. La democracia no puede permitirse la tibieza de convivir con homenajes a un régimen que nació de la violencia y se mantuvo mediante la represión. Asociacións memorialistas e familiares de vítimas reclaman a apertura do muro do fusilamento do Castelo de San Filipe en Ferrol. Presentaron 650 sinaturas ante o Concello. Reclaman que autorice o acceso a este lugar de represión considerado espazo de memoria histórica. O Concello de Santiago lanza o programa Compostela e Memoria dirixido aos institutos de educación secundaria da cidade. Trátase dunha iniciativa inmersiva na que trasladarán o estudantado ás protestas que tiveron lugar na cidade en marzo do 68, semanas antes do Maio francés. Miguel Ángel Gómez Álvarez Gus, escollido republicano de honra pola Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Coruña. Recoñece así o compromiso de toda unha xeración que loitou en defensa da democracia e en contra do franquismo naqueles anos 70 nos que o réxime xa estaba esmorecendo. Detido nos anos 71 e 73, Gus foi torturado por José Antonio González Pacheco Billy el Niño. Estivo encarcerado en Carabanchel, Segovia e Zamora, onde participou activamente na loita dos presos políticos. Recibirá o galardón no transcurso dunha cea que terá lugar na Coruña o vindeiro 11 de abril. O historiador e profesor Xesús Santos recibirá o vindeiro 17 de abril o Premio Mártires da Liberdade que outorga a Asociación Cultural e Teatral Abril de Lume Ferro no Concello de Carral. Recoñece así o compromiso e o labor imprescindible desenvolvido por este investigador de Rianxo na reconstrución da represión franquista na comarca do Barbanza. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. O Goberno dá os primeiros pasos para investigar os crimes e as violacións dos dereitos humanos cometidos en España durante a Guerra Civil e a ditadura. Faino a través da Comisión da Verdade, un órgano formado por expertos de recoñecido prestixio e que estará presidido polo xuiz Baltasar Garzón. Así o acordaron hai uns días en Madrid os membros do Consello da Memoria Democrática, un órgano consultivo presidido polo ministro de Memoria Democrática e integrado por representantes dunha decena de asociacións memorialistas de toda España, entre elas a Fundación Luis Tilve. Conversamos xa co seu director, con Guillerme Pérez Agulla. Que tal, Guillerme? Moi boas. Benvido a Ferida Aberta no 36. Boas, buenos días. Estaba dicindo eu que se trata dun traballo moi ambicioso, non? Que vai permitir coñecer un pouco o alcance global da represión, non? Como se vai articular? Sí, bueno, a comisión está, como dis, conformada por persoas expertas de ámbitos académicos, xurídicos, sobre todo no caso de xurídicos expertos nos dereitos humanos, non? Tamén científicos, bueno, estará presidida polo xuiz Baltasar Garzón, que ten pois moita experiencia neste tema. E a subcomisión, bueno, e aparte tamén se vai crear unha subcomisión específica para investigar o que foi a conculcación dos dereitos das víctimas do Patronato de Protección á Muller, non? O que, bueno, que supón darlle tamén cierto relieve a un tema que estaba pois bastante esquecido e pouco estudado, non? E, bueno, e o que se espera é chegar a ter un informe que contribúa ao esclarecemento das violacións dos dereitos humanos cometidas durante o período de estudo. Bueno, en coherencia cos principios de verdade, xustiza, reparación e garantías de no repetición. Falábamos de intentar ter o informe nuns 18 meses, non? Pero, bueno, 18 meses. Esas cousas nunca se sabe exactamente cando tal. E, bueno, son uns 20 expertos, entre os que hai, pois xa te digo, xente de todo tipo, como aparte do Baltasar Garzón, que é o presidente, está tamén Helen Duffy, que é unha xurista internacional especializada, o historiador e catedrático de Historia Julián Casanova, bueno, en sí, moita xente, digamos, coñecida deste Claro, ámbito. Unha comisión que nace con moitas expectativas, porque ademais vanse tocar absolutamente todos os paus da represión, non? Os asasinatos masivos, a violencia sexual, o exilio, a represión económica, tamén a cultural. Preténdese facer unha panorámica completa, non? Sí, o sea, está repartida en varios eixes temáticos, non? Entón, pois, se vai tratar a violencia e as desaparicións, o sistema represivo, a represión económica, as violencias de xénero, o exilio, a represión cultural ou as consecuencias actuais da dictadura, non? Mencionabas aí un anaco, es a creación desa subcomisión, non, que se vai encargar de investigar as violacións dos dereitos humanos cometidos tamén neses centros do Padroado de Protección á Muller. O goberno pediu recentemente perdón ás vítimas polos abusos cometidos, tamén lles deu documentos de reparación. O que non sei, hai cabida para exixir responsabilidades, Yeyo? Non sei se se falou desa posibilidade na reunión. Non tan a fondo, xa non se chegou, porque, bueno, eso sempre tamén é un tema que depende máis tamén do campo xurídico. Claro. Entón aí xa... A reunión do Consello da Memoria Democrática no que ti participaches produciuse apenas unhas semanas despois de que a xustiza determinara que Meirás é do Estado, aínda que, claro, recoñece o dereito dos Franco a ser indemnizados. Non sei se nesa xuntanza houbo algunha mención a esa cuestión. Non, a verdade é que desa cuestión non se falou, si nos interesamos obviamente por como vai o trámite dos lugares de memoria en Galicia, non? De Ferrol, a Illa de San Simón e o Pazo de Meirás. E que puidechedes bueno, averiguar? Non, nos confirmaron que sí, que os trámites siguen a dirección correcta e que, bueno, que en breve esperaban xa poder ir finalizando. Non? E hai algunha outra opción de algún outro enclave que se teña solicitado e que poida saír próximamente? Sei que se solicitou o campo de Aragón en Ourense, se falara, o que pasa que xa non sei exactamente se estaban presentados, se falaba tamén dun lugar do que foira cárcel en Vigo e tamén a que fora cárcel en Lugo, non? Pero non sei exactamente como van eses trámites, porque, bueno, tamén o trámite, o que falábamos alí a veces era tamén un pouco de ámbito estatal e tampouco queríamos baixar tan ao miúdo, non? Claro. Aínda que nós si fixemos algunhas referencias a demandas feitas por algunha asociación galega. Non? Sí, porque o goberno está volcado coas políticas de memoria, a reforma da lei da memoria para que as vítimas do tardo franquismo sexan indemnizadas, a Comisión da Verdade, o catálogo de símbolos franquistas, o plan de exhumación de fosas, a declaración de lugares de memoria. Vós como valorades os pasos que se están dando desde o goberno estatal e que queda por facer a nivel estatal? Pois a verdade é que estivemos o primeiro punto do día foi pois analizar un informe que se nos entregou sobre o desenrolo das políticas públicas de memoria, e a verdade é que, bueno, chamaba a atención, hai que dicilo, da cantidade de iniciativas que se levaron a cabo e dos logros conseguidos, non? Porque vendo que fai uns anos non había absolutamente case nada ou moi pouco, pois o salto é bastante cualificativo, non? Pero. O que si fixemos un pouco tamén chegar foi a nosa preocupación de que todos estes traballos non se coñeceran todo o que se debería, non? Porque incluso nós hai cousas que sabíamos, pero bueno, ata que, digamos, vimos os datos polo miúdo no informe este, pois non éramos conscientes tampouco de moitas cousas nas que se avanzaran, non? E nas que se están avanzando, non? Porque, bueno, se están abrindo a posibilidade tamén de, pois, de a través das fiscalías poder facer moito máis, non? En canto aos xuicios que houbo lugar, incluso a simbología franquista, non? Que tamén se pode tratar a través da fiscalía. Entón, bueno, manifestamos esa preocupación, non? Sobre todo, para nós, o que si manifestamos que nos considerábamos un campo a traballar importante era o das redes sociais e o dos centros educativos, non? Porque, bueno, mostramos a nosa preocupación, como moitas das asociacións que estaban alí tamén representadas, da falta de información que ten a xuventude hoxe en día, porque, bueno, hoxe en día a xente moza non se... Bueno, os que temos así algo de contacto, incluso con alumnos da universidade, pois vemos unha falta absoluta de contacto da xente moza, pois co que serían os telediarios, a lectura da prensa, a radio. Entón ves que só se informan por TikTok, Instagram, incluso Facebook xa para eles lles queda un pouco viejo. Moi vello, sí. Sí, entón, pois claro, manifestábamos a necesidade de que moitas destas actividades que están facendo de unidades didácticas, guías, chegaran aos centros educativos. Incluso nós presentamos a proposta de que se fixera unha plataforma educativa da que se informara a todos os centros educativos e que permitira aos profesores ter un acceso máis directo a toda esta información, a unidades didácticas, a que se poideran facer talleres de memoria nos centros educativos, como hai xa algún en Galicia que xa se está levando a cabo, incluso a un profesor que tivo a iniciativa de facer unha asociación de memoria cos alumnos, non? Que logo se está comprobando ademais en enquisas posteriores que se fixeron, que cando se fan este tipo de actividades a resposta é que o tanto por cento de alumnos que se manifestan a favor da democracia aumenta exponencialmente, mentres que nos centros educativos onde non hai actividades de memoria, pois é máis preocupante o número de tanto por cento de xente que apoia pois autoritarismos e dictaduras, non? Por iso consideramos que é fundamental este tipo de política. Levar a memoria ás escolas, desde logo, un reto importante, non, pras asociacións memorialistas e pra sociedade en xeral tamén, para que a rapazada saiba que foi o que pasou, pero eu non sei si temedes que poida haber atrancos por parte da administración autonómica. Hai que lembrar que Galicia é unha das poucas comunidades autónomas que carece de dunha política propia de memoria, non? E ademais, tal e como se está vendo na actualidade, no que comunidades gobernadas polo PP, por Vox, están derogando as leis autonómicas de memoria, que expectativas tedes para poder sacar adiante iniciativas deste tipo, tendo en conta o contexto no contexto político no que estamos? Sí, pois precisamente ese foi tamén dos primeiros temas que se trataron, porque se falou da derogación da normativa que estaba tendo lugar en moitas comunidades autónomas, non? Como Aragón, Valencia, Cantabria, Extremadura. Bueno, falaban compañeros de alí de Baleares tamén de que, bueno, de que se querían tamén quitar as leis de memoria en Baleares, non? Entón, claro, nós, por exemplo, e outra xente como Baleares, pois manifestamos a nosa preocupación porque, claro, se falaba de, por exemplo, neste tema educativo, das complicacións que tiña o feito de que as competencias educativas estaban en mans das comunidades autónomas. Claro. Entón, claro, nos manifestábamos a importancia por iso de que estas actividades se fixeran, tiveran máis fincapé dende o Estado cara ás autonomías, porque en autonomías como a nosa, se non se fan estas cosas dende o ámbito estatal,. pois non se van levar a cabo, non? Entón, por exemplo, neste caso falábamos tamén do tema de arquivos, non? Claro que hai comunidades autónomas como Oviedo que están digitalizando todos os consellos de guerra no Arquivo Militar de Ferrol. E claro, e nós, sen embargo, aquí que tivemos o problema de que se poideran levar o arquivo militar de Ferrol para Madrid, non? Que cousa que tamén manifestamos no Consello, para que isto non volvera a suceder, non? E, bueno, nos manifestaron que efectivamente non tiña, xa se falara e que non ían deixar que se levaran os arquivos, ou polo menos ata que estiveran dixitalizados. O que pasa que, claro, a nosa experiencia é que a comunidade autónoma non vai dixitalizar, entón, bueno, pois aquí nese sentido tamén temos esa problemática, no, de que non hai políticas de memoria en Galicia e claro, aquí, en este caso está recaendo toda a labor nas asociacións, que pois moitas veces non contamos cas axudas suficientes, que moitas veces se non veñen do Estado, pois non temos acceso a elas. Por iso vos falades de abandono por parte da Administración autonómica, non? Sí, completamente. Vamos. Bueno, son algunhas das expectativas de cara a este ano 2026, no que ademais se cumpren 90 anos do inicio da guerra. Non sei que proxectos, con que programación traballades na Fundación Luis Tilve para este ano. Pois estamos con varias actividades de homenaxes, tamén estamos vendo a posibilidade de facer algunha xornada e traer algún historiador para poder tratar o tema da transición. O ano pasado fixemos unhas xornadas onde tratamos a dictadura e trouxemos pois historiadores como Nicolás Sesma, bueno, e de aquí tamén da facultade, da universidade. Entón, bueno, temos agora unha exposición nun centro educativo da Estrada, e, bueno, esperamos tamén seguir movéndoa con catro unidades didácticas que temos feita polos centros educativos, polo que che comentaba da nosa preocupación en canto ao tema educativo, non? E, bueno, non sei, estamos un pouco, o que pasa é que, claro, temos sempre a expectativa de conseguir o acadar, digamos, algún tipo de subvención ou tal para poder levar a cabo este tipo de actividades, porque nós, aparte, digamos, das actividades externas, a nosa labor central é a de arquivo, non? Arquivo biblioteca. Nós somos un arquivo do movimento obreiro en Galicia e bueno, o que máis traballamos é a recuperación e conservación desta documentación. Pois Guillerme Pérez Agulla, director da Fundación Luis Tilve, moitas grazas por comentarnos todas estas cuestións e grazas por pasarte por aquí. No, grazas a ti, como che comentaba, pola túa labor, porque precisamente é unha ferramenta necesaria para estes tempos tamén para que chegue a xente, non a cidadanía. Grazas, sen a vosa colaboración isto sería absolutamente imposible. Así que moitísimas grazas, unha aperta. Unha aperta. Adiós. Hasta logo. Como dicimos, dentro desa comisión da verdade que acaba de nacer, acordouse crear unha subcomisión que se encargue de investigar as violacións dos dereitos humanos cometidos nos centros do Padroado de Protección á Muller, onde estiveron encerradas centos de mulleres ata o ano 1985. Hai unhas semanas o goberno pedía perdón ás vítimas polos abusos que alí sufriron, entregoulles documentos de reparación a 53 delas. Un deses recoñecementos foi para Manuela López Rodríguez, filla de Carmen Rodríguez Nogueira, encarcerada e torturada por colaborar coa guerrilla, e de José Maximiliano López Centeno, fusilado tamén por actuar como enlace destes grupos da resistencia antifascista. No nome de Manuela recolleu esta distinción a súa filla, Salomé da Torre. Que tal, Salomé? Moi boas. Hola, buenas tardes. Parabéns, eh? Porque tardou en chegar, pero chegou, non? Sí, bueno, tardó quizá demasiado para que mamá no pudiese verlo, pero llegó, llegó. Claro, porque foi moita dor que a represión causou na túa familia xa non lo tes contado aquí noutras ocasións, non? Sí. Desde o momento do golpe, non? Porque ademais os fascistas, ademais de fusilar a teu avó, encarcerar e torturar a túa avoa, despois encerraron as fillas, non? Nun destes centros. Sí, y curiosamente hace nada, hace 3 días conseguí los expedientes completos de mi madre y de mi tía. Y la mentira, bueno, ha llegado al límite inimaginable, ¿no? ¿Por qué? Dime. Porque a mi tía la encerraron, 13 años tenía, y la metieron en el bueno, en el colegio por el patronato por colaborar con la guerrilla a instancias de su madre e influenciada por su madre, es decir, por mi abuela. 13 años tenía, y a mi madre, que estaba en ese momento en una casa de unos señores en Lugo, donde estaba allí porque a mi abuela la habían engañado para dejarla allí, la acusaron de robar objetos y dineros en la casa y de salir por las tardes y no saber en qué compañías andaba. É dicir, todo esto era absolutamente falso. Sí, todo esto era absolutamente falso, sí. Sí, además sí que llegó a la inquina de a mi madre, que se iba con su familia ya en el tren para marcharse con sus tías, bajarla del tren la Guardia Civil. Sí. Desa maneira como nos estás contando. Sí. Elas estiveran encerradas en Bañobre, non? Sí. E como foi cando chegaron? Que che trasladaron? Mi madre contaba que, bueno, en el patronato, como habrás escuchado en historias, los maltratos y las vejaciones, tanto físicas como psicológicas, eran diarias y abundantes, ¿no? Si además de todo esto eras, contaba mi madre, hijos de rojos, llegaba al sadismo. En el colegio mi madre nos contaba que eran señaladas desde que se levantaban hasta que se acostaban como hijas de asesinos, hijas de prostitutas, hijas de ladrones. Si faltaba comida, faltaba alguna cosa en el colegio, las primeras acusadas eran ellas, porque eran hijas de rojos, ¿vale? Después nos contaba barbaridades como que si una niña se hacía pis en la cama, colgaban la sábana en el patio, con la niña de rodillas debajo de la cama, mientras que sus compañeras se burlaban de ella. Y cuando tenías la menstruación, contaba mi madre, en su caso, además de hacer lo mismo, le mandaban, y perdóname, Nuria, esto es así, tal y como te lo cuento, le mandaban lamer la sábana, ¿vale? Porque esa sangre estaba contaminada. ¿Eh? Bueno. Bueno, palizas, hambre, miseria, maltrato, todo eso fue lo que vivieron ellas en los casi 4 años que estuvieron en Bañobre. 4 anos ata a maioría de idade, entón, entendo. No, mi madre, mira, mi madre entró con 15 años y salió con 19. Y mi tía entró con 13 y salió con 17, ¿vale? No, no estuvieron hasta la mayoría de edad porque, según he visto en el expediente, que eso es una pregunta que yo siempre me hacía, ¿por qué no hasta la mayoría de edad? Y mi madre decía, bueno, nos sacó mi madre. Y sí he visto en el expediente que mi abuela luchó lo indecible cuando salió de la cárcel, ¿vale? Para recuperar a sus hijas. Y... O tempo no que estiveran elas encerradas coincide co período no que a túa avoa estivo encarcerada, non? Sí, sí. Sí. E como conseguiron saír? Pues según he visto, mi madre siempre decía que nos sacó mi madre, ¿no? Y según he visto en el expediente, así fue. Mi abuela luchó lo indecible por demostrar que se había convertido en una mujer que cumplía las reglas del nacionalcatolicismo, que estaba muy arrepentida de todo lo que había hecho, y consiguió pues cartas de recomendación del cura, del dueño de la fábrica donde trabajaba, haciendo constar que era una mujer arrepentida, incluso haciendo constar que todo había sido fruto de las malas compañías, de la influencia de su marido y de muchas otras cosas para poder sacar a sus hijas del colegio. E durante o tempo no que estiveron elas alí dentro, puideron manter algún tipo de contacto coa familia? Elas podían contarlles ás túas tías ou á súa propia nai que era o que estaba pasando alí dentro? Mira, sí mantuvieron contacto con mi abuela un poco y en alguna carta, y sí que conservo fotos que ellas se hicieron y mandaron a su madre, ¿vale? Fotos que hacían en el colegio, en algún acto. ¿M? Ellas se la mandaban a su madre y sé que era así porque aparecen dedicadas por detrás para mi abuela, ¿no? Y mantuvieron contacto, sí, con algunos de sus tíos que las iban a ver al colegio, que les llevaban pues ropa, zapatos, ropa y zapatos que nunca no iban más allá de las manos de su tío a las de mi madre o las de mi tía, y que cuando él se marchaba desaparecían. ¿Ah, sí? Sí. Cuando les preguntaban, cuando volvían en la siguiente visita, bueno, pues, ¿qué tal el vestido? ¿Qué tal los zapatos? No, es que me quedaba pequeño, no, es que no lo puse hoy porque lo manché. No era cierto, desapareció. Pero as nenas nalgún momento, naquel momento, puideron contarlles a realidade do que estaban pasando? No, mi madre siempre contaba a su madre imposible porque fíjate que mi madre que quiso, siempre contó que con 17 años, más o menos, 18, quiso escribir una carta al jefe del Estado, pidiendo el indulto para su madre, diciéndole que la necesitaban y que, bueno. Y las monjas le dijeron que su madre era una asesina y que donde estaba, estaba muy bien. Y que además nadie iba a creer a unas niñas que eran hijas del fruto, atención, del fruto de la inmoralidad, ¿vale? Porque en el expediente incluso figura que cuando las meten en el patronato piden el certificado de bautismo y el certificado de matrimonio de mis abuelos para saber si esas niñas eran legítimas o, como se llamaba entonces, ilegítimas, ¿vale? Y si estaban bautizadas. Entonces mi madre contaba que no decían nada porque además las visitas se desarrollaban con la monja delante y mi madre decía que si decían algo, las consecuencias venían después, claro. É dicir, aquilo era como un cárcere, non? Sí. Directamente. Lo era. E que pegada deixou esa experiencia na túa nai, na túa tía, que eran apenas unhas adolescentes, sobre todo despois da inmensa dor que ademais os fascistas causaran previamente nos seus propios pais? Que rastro deixou nelas toda aquela experiencia? Mira, es curioso porque cuando ahora en el acto este de reconocimiento de víctimas, varias de las que estábamos allí, que éramos hijas de las víctimas, no víctimas en sí, teníamos una cosa muy en común, ¿no? Y era que notábamos que nuestras madres les costaba y eran casi incapaces de dar afecto público, ¿no? Pues un beso, un abrazo, un te quiero. ¿Mm? Y nos pareció curioso porque la frase empleada era siempre la misma en todas, ¿no? Mi madre, yo les decía, mi madre cuando yo iba a darle un beso, a achucharla o tal, me decía siempre, qué pesada eres, ¿no? Y las madres de las demás utilizaban prácticamente la misma frase. Y yo te puedo decir que no escuché a mi madre, salvo casi en el último año de su vida y arrancado ahí, después de mucho insistir, un te quiero, ¿no? Claro. Les quedó una falta de afectividad, o por lo menos de afectividad pública. Ti cando soubeches de todo esto que pasara a túa nai? Mira, mi madre, cuando, bueno, yo desde que creo que desde que tengo más o menos uso de razón, siempre hemos sabido dónde veníamos, ¿no? Na vosa casa falábase disto? Sí, mi abuela no. Mi abuela jamás habló de esto, ni se podía hablar con ella de esto porque ella decía que eso no había pasado. Pero bueno, no es lo mismo, mi abuela había sufrido unas torturas tan brutales que no me extraña que la pobre tuviera miedo hasta de salir a la calle, ¿no? Pero mi madre sí, mi madre siempre nos ha hablado. Mi madre siempre nos ha dicho que mi abuelo fue fusilado. Mi madre siempre nos habló de lo que pasó a mi abuela y después nos habló del colegio, sí. Porque además mi madre, en los primeros años al salir del colegio, ella vive de lo que había aprendido allí, que era bordar. Y ella allí, pues era un trabajo no remunerado del que se aprovechaban las monjas, era un trabajo esclavo de las niñas, cuyo dinero de toda esa venta cobraban las monjas y las niñas no vieron nunca un duro, pero mi madre sí, cuando salió de allí, vivió de eso, ¿no? En los primeros años, sobre todo, bueno, cuando tenían que mantenerse ella, mi abuela y mi tía. Y entonces nos contaba que había aprendido a bordar en las monjas y yo siempre le decía, fuiste a un colegio de monjas, ¿no? Y entonces ella nos contaba por qué habían entrado allí, lo que había pasado. Sí, ella, mi madre nunca tuvo ningún reparo en Non tiña problemas en falar do tema. E agora, case 80 anos despois de todo aquilo, o goberno recoñece a túa nai, tamén a outras mulleres que estiveron alí encerradas como vítimas, promete investigar o que alí sucedeu e avanza ademais que vai declarar estes espazos lugares de memoria. Pra vos, pras familias, que supón todo isto, Salomé? Mira, yo se lo dije en el acto al ministro con el que tuve ocasión de hablar un momento. Está muy bien, nos ha emocionado muchísimo, me ha emocionado muchísimo esta especie de diploma de reconocimiento que nos han dado, ¿no? Pero yo le he dicho que no puede ser un papel solo. O sea, no puede ser que ahí ponga que mi madre y otras muchas han sido reconocidas como víctimas, que quedan anulados los expedientes, que eso todo está muy bien, pero tenemos que ir más allá, porque si no, no sirve de nada un acto muy bonito, un montón de aplausos, un montón de emociones a flor de piel, porque todas hemos pasado y muchas de ellas en directo han pasado por lo mismo, pero no se puede quedar en un papel, porque ese papel, al fin y al cabo, es muy emocionante, pero no vale para nada. ¿Mm? Confías en que alguén pague polo que fixo? Uy, Nuria, yo con lo que llevo pasado con mi familia y con todo el bagaje que llevo detrás, confío poco en que alguien pague por lo que hizo. Sobre todo teniendo en cuenta que estas órdenes religiosas, a día de hoy, siguen recibiendo dinero público y no han sido en ningún momento retratadas en sus actitudes. Estamos en el 2026, ¿eh? Confío poco, sobre todo teniendo en cuenta que ya si el poder del franquismo todavía está muy vigente, porque las instituciones no desaparecieron de la noche a la mañana, el poder de la Iglesia es todavía muchísimo más grande y se le sigue premiando, ¿eh? Se le sigue no solo dando dinero, sino dando reconocimientos. El que nosotros nos ha costado 60 años, ellas los reciben cada año. Desde logo que quedan moito por facer aínda para reparar a memoria de todas estas persoas. Estos son pequenos pasos que, en certo modo, reconfortan, supoño, non, Salomé? Sí. Ti ese día, no momento en que recolliches ese diploma, que foi o primeiro que se che pasou pola cabeza? En que pensaches? En mi madre. En mi madre, en mi madre, en mi madre, el agradecimiento de habernos contado todo. En la obligación, precisamente porque nos lo contó, de transmitirlo, de no quedárnoslo, de transmitirlo. Y en mi madre, en mi madre, en mi madre, en que pensaría que por fin aquella niña que con 15 años entró en ese colegio después de haberlo pasado todo y después de haberlo perdido todo, que al final, después de haber perdido a su padre, su madre, de haber visto a su madre como lo que sufrió, que al final pudiese ver que había más niñas como ella y sobre todo que había gente luchando por ella. Y en mi madre, sí. Lo primero que pensé fue en mi madre, sí. Que vaia para elas este moi merecido recoñecemento. Salomé da Torre, moitas grazas, parabéns de novo e grazas por querer compartilo aquí con nós. Unha aperta enorme. Gracias a ti, Nuria, por contarlo. Un abrazo, Adiós. Un biquiño. Gracias, gracias. Outra desas 53 mulleres recoñecidas como vítimas do Padroado é a ourensá Leontina Fernández, natural da Gudiña. Foi encerrada en Ourense con 15 anos tras quedar embarazada logo de sufrir abusos sexuais por parte do seu padrastro. Aos 17 anos trasládana a Lugo, ao reformatorio da Virxe dos Ollos Grandes, onde chegou no ano 1954. Alí permaneceu interna durante 6 anos. De Lugo mandárona a Barcelona e de Barcelona escapou a Francia, onde tomou as rendas da súa vida. Tardou 9 anos en reencontrarse coa súa nai e con aquela bebé que tivera de adolescente e que quedara ao coidado da avoa. Cóntanos a súa historia a súa neta, Jessica Pérez. Lo único que nos ha dicho la familia es que, por desgracia, y he visto a partir de investigar que era bastante común, sufrió abuso sexual por parte de su padrastro y quedó embarazada. Así que después de dar a luz, que por suerte esa niña quedó en casa de mi bisabuela, porque después de ver todo lo que pasaba en Peña Grande, pues mira, eso es algo bueno que pasó dentro de la desgracia, pues ella decidió marcharse con 15 años de allí porque no podía soportarlo más. Esto es lo que me cuenta la familia, ¿eh? Y en el tren la Guardia Civil la paró y se la llevó, porque, como palabras de mi familia, ¿eh?, que iba sola, indocumentada y desvalida. A mí la palabra desvalida ahora, después de todo lo que sé, me hace mucha gracia escucharla. Iba desvalida y entonces la llevaron a una especie de hospicio, me decían, hospicio reformatorio, colegio, y no supe nada más. Así que sé que es en el 52 cuando se la llevaron, tengo 2 años que no sé nada, pero gracias a investigar descubrí con una documentación que me dio el archivo de Lugo que entró oficialmente en Los Hoyos Grandes en el 54. Lo que yo tengo de documento es que el patronato de Orense le hace un traslado a Lugo, cosa que tiene sentido porque lo que hacía el patronato era intentar llevarte lejos de la familia. De hecho, después hablando con parte de familia de Galicia que he encontrado más adelante, me decían que mi bisabuela no sabía dónde estaba, o sea, no sabía nadie dónde estaba mi abuela. Entonces le hicieron un traslado a Lugo, que estuvo allí hasta el 60, y en el 60 la trasladaron a Barcelona, donde ella ponía que quería ser monja o bueno, religiosa y que no era apta para ello, y la mandaron a servir. Volvió a Galicia, y bueno, no la reconocían, claro, porque había pasado muchos años y bueno, mi bisabuela se puso muy contenta de poder reencontrarla, porque mi bisabuela realmente estaba preocupada, iba buscándola, estuvo buscándola por pueblos, preguntando. Esta información también me ha llegado. Entonces es un poco lo que explicaban también del patronato, que en el 41 la tutela pasaba a ellos y no pasaba por los padres, cosa que me parece una locura. En este caso, en el caso de mi abuela pasó sin quererlo, ¿no? Porque la pillaron en el tren, que era un poco ese, eran esos puntos, habían puntos calientes y uno de ellos era el tren, porque al final era donde podías huir. Mi abuela, cuando sale del patronato y se reencuentra con la familia y tal, trabaja en Barcelona unos años, pero tiene la oportunidad de saltar a Francia y ahí es donde nace mi madre y mi otra tía. Yo lo entiendo ahora, después de reconstruir todo esto, entiendo muy bien los silencios en la familia, el por qué era un tabú hablar de esto y por qué incluso saltó a Francia, porque así podías, como entre comillas, huir. Entonces, mi madre era bastante pequeña cuando murió mi abuela, tendría como 15 años, así que entiendo que mi abuela, aparte de ese silencio que tenía, porque en esa época no se explicaba nada, mucho menos le iba a contar a unas niñas, ¿no? Lo que sí que me cuenta mi madre es que las monjas eran muy malas con ella, se portaban muy mal con ella, le hacían coser mucho, le hacían fregar de rodillas, le hacían rezar muchísimo también. Entonces, esto concuerda perfectamente con todos los testimonios que se explican de qué hacían, ¿no?, con las niñas en el patronato, de bueno, niñas y mujeres en el patronato, sí. E ti como sospeitaches que a túa avoa era vítima do padroado? A mí lo que me hizo sospechar era que habían como lagunas en la historia, o sea, no, era algo, había cosas como raras. Por ejemplo, no entendía qué hacía mi abuela, o sea, primero me impactó mucho el tema del abuso sexual, que después, como te he dicho antes, descubrí que, por desgracia, era muy habitual en esas épocas y más dentro de las familias, y que las mujeres, pues, por desgracia, lo han sufrido muchísimo. Pero lo que no me cuadraba era por qué, teniendo familia, había acabado en una especie de hospicio, ¿no? Y por qué se la había llevado la Guardia Civil. Esto no me cuadraba en la historia, no lo entendía. Y tampoco entendía por qué mi bisabuela no sabía dónde estaba. Entonces, esto es lo que me llevó un poco a investigar el por qué. No entendía, esta historia no tenía mucho sentido. Hasta que fui como... Ha sido como un puzzle. Fui atando cabos y todas las piezas cuadraron al final. E unha vez que conseguiches cadrar as pezas e agora que, bueno, que o goberno vos entregou este recoñecemento, que supuxo para vos, para a familia e para ti en concreto, Jéssica? Pues primero descubrir lo que es el Patronato de Protección a la Mujer, la verdad es que fue un momento muy impactante, ¿no? Porque, ostras, realmente ver que mi abuela sufrió. todo este abuso y que aún así pues ella tiró para adelante, formó su familia y yo no, y todas las personas que me hablan de mi abuela y me dicen que era una mujer maravillosa, era muy buena y ayudaba mucho a las personas, me impacta mucho, ¿no? Entonces, lo que te decía antes también, que todo empieza a cobrar sentido, ¿no? Todas las decisiones, los silencios que han habido en la familia, que no se quería hablar, pues eso empieza a tener sentido. Y por otro lado, pues muy contenta de que mi abuela, que no está, pueda tener ahora este reconocimiento, ¿no? Y esto también, dentro de lo malo, me alegra poder haber hecho esto por mi abuela. Agora o goberno di que quere investigar que é o que ocorría no interior destes centros. Crees que é hora de facerlle xustiza ás vítimas do Padroado? Por favor, de hecho ya vamos tarde. Llevamos muy tarde, llevan décadas pidiendo que esto pase, ¿no? Y de hecho, gracias a muchas mujeres que llevan luchando por esto, como ya sabrás, Consuelo García del Cid, Paca Blanco, Isa, me dejo a muchas, Loli Benito, que llevan décadas luchando porque esto sea visible. Al final, hemos tenido un acto de reconocimiento que, a pesar de que aún queda mucho por hacer, para mí, lo que comentas de que se abra una comisión de investigación para profundizar un poquito en lo que ocurrió y también poder dar espacios para poder investigar, me parece importantísimo, porque así se da voz a muchas historias que aún seguramente están perdidas y no se conocen. Pois Jéssica, alégrome moito dese recoñecemento, parabéns polo conseguido e moitas grazas por compartir a historia da túa avoa aquí con nós. Moitas grazas, un bico. Gracias a ti por dar voz. Reparar a memoria das vítimas, unha asignatura pendente que está levando a cabo o goberno a través de diferentes vías. Unha delas é a través destes documentos que recibiron as familias de Leontina ou de Manuela, onde se lles recoñece como vítimas do franquismo. Pero hai outra vía que están explorando algunhas familias, a vía xudicial, que se está aplicando con éxito nos xulgados de Ferrol grazas ao traballo que están desenvolvendo a Fiscalía de Memoria Democrática e a Asociación Memoria Histórica Democrática de Ferrol. Xa vos falamos aquí da anulación das condenas a Miguel Mendiguchía, a Amada García ou a José Varela Cachaza, e agora toca a vez a mestra socialista María Vázquez, asasinada polos fascistas no 36. O seu crime chega aos tribunais case 90 anos despois da man da investigadora Aurora Marco e da Asociación Memoria Histórica Democrática. Falamos xa con Manuel Fernández Pita, presidente da asociación. Que tal? Moi boas. Moi boas tardes. Antes de nada, Manuel, por que decidiron dar este paso? Bueno, conocíamos desde el año, pois mira, 2011 aproximadamente, cando saleu publicado na revista de cátedra, na revista Eumesa. A min sempre me chamou a atención este caso, non? Entón, bueno, pois aproveitando que este ano estuvo aquí en Ferrol, presentando Aurora Marco o libro María Vázquez, a maestra socialista eliminada polo franquismo, pois decidimos, bueno, xa que non conocemos familiares que podrían facer este acto na fiscalía, pois decidimos promovelo, falamos coa fiscal, lle preguntamos se podríamos facelo promovelo nosotros como asociación memorialista, e falamos con Aurora Marco, que é a especialista que fixo este último traballo, non? Un traballo importantísimo, eu aconsello ler Sí, desde logo o tamén. seu traballo, porque, a ver, no ano, como decía antes, 2011 saleu o artigo de Juan Sobrino Ceballos e máis o compañeiro Domínguez Ferro, na revista Cátedra, pero ese artículo, ese traballo deles dous Estaba máis basado no que foi a represión de María Vázquez, no? Este traballo de Aurora pois é completo. Digamos que desde o seu nacemento hasta a súa morte, non? Estamos falando dunha muller, María Vázquez, unha muller republicana, militante socialista, feminista, laicista, defensora dos dereitos das mulleres, que ademais ensinaba ás súas alumnas a seren libres, a seren independentes, e iso, claro, esos fascistas non lle perdoaron, non? Non, que va, que va. De feito, bueno, pois fixeron un escarnio con ela impresionante, non? Botando tamén a seu pai da zona de Miño, que era onde estaban vivindo. E saleu desterrado, vamos, co tempo suficiente de marchar. María non era de Ferrol, pero estaba moi vinculada emocionalmente coa comarca, non? Porque, como está contando, en Miño deu clase varios anos e alí foi precisamente onde a pasearon. E por iso a Asociación Memoria Histórica Democrática de Ferrol quere poñer fin a esta inxustiza cometida con María, non? A pasearon en Pontedeume, non? Estaba, vamos, a prenderon e levaron para a cárcel de Pontedeume. E pasearon, asesinaron a esta muller que, bueno, pues profesora, como ti ben decides, que era unha muller impresionante, non? Un traballo impresionante o que facía, non? E por iso decidiron ir aos xulgados hai uns días. Que argumentos, Manuel, presentaron diante da fiscal para restituir a memoria de María? Como foi a vista? Bueno, pois mira, nós fomos os promotores, pero quen veu a presentar toda a vida de María Vázquez foi precisamente Aurora. Aurora Marcos, como especialista en na vida de María Vázquez, veu, bueno, pois alí nos reunimos no despacho da Fiscalía, da fiscal, en Carla Mayán, e bueno, alí se contou pois, os avatares de María Vázquez, non? E se levantou as diligencias e ahora esperaremos ao xuicio. Que queremos facer con isto? Precisamente restituir ao nome de María Vázquez, non? A súa historia, que pase a ser recollida coa nova sentencia, e que pase a formar parte das listas dos asesinados polo franquismo, así como que se mande a todos os archivos de memoria histórica a nova sentencia, con as diligencias de todo. Que suceda algo semellante co que aconteceu recentemente con Amada García, non? Con Miguel Mendiguchía, José Varela Cachaza, non? Sí, exactamente igual. Teño entendido que vostede tamén se atreveu ou se están atrevendo a dar o paso para restituir a memoria dos seus familiares represaliados, non, Manuel? Sí. O día D de abril fai 50 anos que da morte do meu pai, que foi tamén represaliado polo franquismo, pero xa no ano... O meu pai empezou a cousa no ano 71, que era enlace sindical, e por unha carta publicada na Voz de Galicia, Bazán lle abre un expediente e o quere desterrar a Cartagena, cosa que non se acepta pola familia nin por el, e o despiden. Bueno, pois a partir de aí ven o 10 de marzo do 72, el era tamén membro de Comisións Obreiras, foi detido, preso na Coruña. Entonces vamos a abrir precisamente para que se recolla en ese listado como represaliado do franquismo. Pero aparte de eso, no ano 36 mataron a seu irmá, que era padriño del, ademais, de 19 anos. Tamén o pasearon, e bueno, tamén vamos a restituir aos dous. Para a historia, non? Supoño que un se sacará un peso de enriba, non? Cando decide dar este paso, non? Sí. Levaba a fiscal encarna, bueno, pois desde o ano pasado, dicindo cando iba a dar ese paso. Bueno, ese paso costoume moito. Si non chega a ser porque se fai 50 anos, non sei se o daría, de verdad. Por que costa tanto, Manuel? Porque revivir é que tes a ver, meu pai morreu dun derrame cerebral provocado polas feridas da represión na comisaría, non? Dos malos tratos. Estamos falando de torturas directamente, non? Sí, torturas directamente, sí. Entonces, bueno, queras ou no, é revivir todo aquilo. 3 días esperando pola morte, pensando si esa ferida paraba de sangrar, como sería o resto da vida de meu pai. Bueno, foi moi difícil, foi moi difícil. Comprendo. Foi unha cousa así, da noite á mañá, é moi difícil. Eu me encontraba que non había pasado ese luto que necesitamos as persoas cando se ten, cando fica un familiar tan cercano, non? E bueno, pero é o 50 aniversario e hai que E hai que facelo. Están sendo moi activos na asociación tamén para animar a outras familias, non, a que sigan estos pasos. Non sei se están recibindo moitas solicitudes, Manuel. Bueno, te podo dicir que están presentadas 34 solicitudes. Xa feitas as diligencias, eh? É dicir, que van ir saindo xuizos en breve. Sí. E todos satisfactorios, salir, claro. Supoño que sí, claro. Polo menos esperas que sí. Polo menos esperas que nesas causas quede recollida a historia contada pola las familias, non? Non polo franquismo. Claro. E despois eu animo, tanto ás mulleres como aos homes, non solamente despois da Guerra Civil, a posguerra, senón aqueles do ano 72, aqueles do ano 74 en Astano, todos aqueles que de algunha maneira foron represaliados por aquel Tribunal de Orden Público, pois teñen dereito a facer esa restitución social. Claro. E eu os animo a que se faga, porque algún día, collendo todos eses actos de ir a fiscal de facer dilixencias e todo eso, algún día sabremos o que pasou. Con todos estes pasos, o que se pretende, ao fin e ao cabo, é darlle ás vítimas o que levades anos pedindo: xustiza, verdade, xustiza e reparación. E dentro desa verdade tamén está a localización dos restos dos familiares que foron vítimas da represión, non? Porque moitos seguen aínda baixo terra. A Deputación acaba de asinar un convenio coa Universidade de Santiago para tentar exhumar tamén a fosa de Serantes, non? Que características ten e cales son as principais dificultades? Bueno, vamos a ver. Mira, 150.000 para tres fosas quere decir que non va facer as exhumacións, como se cree a xente. O que van facer é o informe historiográfico, que comprenderás, nosotros podemos dar toda a información de quenes están alí enterrados, quenes foron exhumados, quenes non. Eles van facer o informe historiográfico e unha prospección. É tan difícil, nosotros sempre o dixemos, llo dixemos a universidade, estuvemos con eles nos cementerios, para que viran o problema que hai tanto no cementerio do Val, que nós lle decíamos que estaban debaixo dos nichos, como se descubreu que é verdad. Pois agora as fosas, hai dúas fosas que quedan. como si foran daquela, esas fosas alargadas con xente dentro. Bueno, pois hai dúas. E despois se recolleron outras tres polo menos, que sepamos, se recolleron para unha sola tumba. Mira que xa non é unha fosa, é unha tumba, en donde hai tumbas que teñen 50 restos de fusilados. Bueno, pois desas hai tres. Quero dicir, están tan pegadas que si ti pos o pé entre tumba e tumba, ten o ancho do pé. É dicir que vai ser moi difícil moi difícil, actuar aí. Moi difícil. De feito, ese levantamento suporía, pois mira, moitísimo diñeiro, empezar e facelo. Porque nós sempre nos pasou no Val, nos pasou no cementerio de Catabois, que cando pos na prensa ou se traduce mal a prensa, falando de exhumación, a xente, os familiares, teñen unha falsa esperanza. E despois vas ter que dicirlle que non se pode. Sí. Ou se pon moito diñeiro e se fai unha obra como ten que facerse para recoller os restos, facer tantas probas de ADN, porque unha tumba, como se fora dunha persona, con 50, cos restos de 50 cadáveres alí metidos, están todos remexidos. Todos. Pois ponte a separar hueso por hueso, probas de ADN a esgallo, porque non hai outra maneira de formar outra vez os restos. E recompoñer o puzzle. E recompoñelo. A ver, eu digo que debe de facerse, pero debe de facerse ben. E despois que non quede como quedou no Val, que siguen os restos alí, as familias preguntándonos que se vai facer. Nós intentando, pois hemos falado co bispo, hemos falado con máis xente, coa alcaldesa de Narón. É unha obra difícil, pero que lle decimos aos veciños? Que lle decimos a esas familiares que viron como salían de debaixo dos nichos as pernas dos restos dun cadáver? Comprendo. Non hubo contacto, non, da Deputación con vostedes, nin da universidade de momento, en relación con este proxecto? No, sí, estuveron aquí fai, pois mira, 15 días, 20 días, fomos con eles alí ao cementerio de Serantes para que vera a historiadora, máis fomos dúas personas da asociación, con dous historiadores daquí da comarca, Bernardo Maiz e Suárez, lles explicamos a dificultad que hai, que non se pode estar dando falsas esperanzas e despois dicindo que non se pode facer. É preferible, pois eso, facer que hai que facer un traballo, bueno, pois, si queremos digamos, devolverlle ás familias os restos dos seus familiares, hai que falar co ministerio, con quen seña, e que poñan todos os cartos necesarios para facelo, pero facelo ben. Bueno, pois veremos que sucede con todo isto. Manuel Fernández Pita, presidente da Asociación Memoria Histórica Democrática de Ferrol, moitísimas grazas por atendernos un día máis e moita sorte en todos os proxectos que teñen por diante. Esperemos que sí, que sigan, bueno, pois que siga engordando a lista que temos para presentar na fiscal. Sí. É así a maneira de pechar as feridas, non? Restituindo socialmente a xente, que os familiares, pois, bueno, pois alí na fiscal expliquen seu dolor. O que sufriron, porque non solamente lle mataron un familiar, sino que despois o sufrimento que tuveron durante moitos anos hasta que as viúdas bueno, puideron levantar cabeza criando os seus fillos, e co dolor ese sempre na casa, non? Na familia. Pois Manuel, moitísimas grazas polo labor que desenvolven. Grazas e unha aperta. Igualmente, gracias. Ademais desa fosa de Serantes, onde a Universidade tentará buscar os restos dos represaliados, a Deputación da Coruña ten previsto traballar noutras dúas fosas da provincia a través dese convenio co Grupo Histagra da USC. Falamos das de Boisaca, en Santiago, e a de Veira, en Carral. Na primeira calcúlase que pode haber enterradas 97 vítimas do fascismo. Na de Carral crese que son 18. Ambas as dúas foron parar os corpos de veciños de distintas localidades cercanas. Crese que en Boisaca están enterrados 18 veciños de Santiago, 12 de Padrón e 11 de Ordes, pero alí tamén poderían estar outros 50 represaliados procedentes de Ribeira, Baña, Ames, Boiro, Negreira, o Porto do Son ou a Pobra do Caramiñal. Na fosa de Veira en Carral xacen 18 corpos dos que 5 están sen identificar. Os membros do grupo Histagra tentarán poñerlles nome e apelidos e reconstruír as súas historias. Buscamos máis información sobre esta fosa de Carral e facémolo coa axuda de Luis Anxo Ferreiro, presidente da Asociación Cultura Aberta de Carral. Que tal? Moi boa. Hola, moi boas. E todo apunta, Lois, que non será unha tarefa moi doada intervir nesta fosa, non? Na de Veira. Non, é que nós pois no ano 2022 xa fixemos algo porque nós estamos en contacto cos familiares dos que mataron alí. Bueno, eles pedíronnos a nós, como estamos en contacto con eles, pedíronnos que se podíamos facer unha exhumación dos corpos, non? E resulta que nós non estamos autorizados, entón pois pedímoslo a RMH, non? Que sí que están autorizados para eso, sí que fixeron máis exhumacións, non? Bueno, fixemos un informe, unha investigación a RMH, e resulta que, bueno, descubrimos que no ano 1951 un cura que se chamaba Luis Lestón, pois remexeu todo o Camposanto, e de aquela, bueno, pois, os técnicos da RMH decidiron que non era viable facer a exhumación. E fixeron un informe que se lles dou aos familiares dicíndolle que non era posible. Ben, ahora Histagra vai no volver a intentar. Bueno, como din os familiares, pois bueno, pois é como si fora, non, unha nova, como cando vas ao médico, non? Que é unha doble unha segunda opinión. Non? Que, como se suele dicir, unha doble opinión, unha segunda opinión, non? Bueno, pois a ver si eles si poden facer algo. Non, non sabemos, non sabemos si van poder facer algo ou non, pero claro, que a cousa está complicada é claro, nós non sabemos que van facer nin como van facer, porque, bueno, porque xa digo, porque nós xa o fixemos e de certo nós como non puidemos facer a exhumación foi cando puxemos un monumento que hai alí adicado a esa xente, non? Asesinada no 36 nas Catalinas. Estamos falando de 18 persoas, non? 18 vítimas da represión. Quen eran estas 18 persoas? Bueno, mira, nós que teñamos hai algúns que aparecen como descoñecidos. O que pasa é que algún dos descoñecidos, nós con Fernando Pinto, por exemplo, pensa Fernando Pinto, que é un dos familiares, que é, digamos que o neto dun deles, deses que parece como descoñecidos, el estivemos investigando, el estuvo investigando, e parece ser que todo apunta que é un dos que parece como descoñecidos. Pero despois hai outros que sí nós temos relación cos familiares e que incluso editamos un pequeniño libro sobre a historia deles. Un deles é José Rodríguez Moledo, que era auxiliar de farmacia na Coruña, bueno, que era membro da UXT, bueno, naquel momento era o secretario da Asociación de auxiliares de farmacia da Coruña. Bueno, esa xente, José Rodríguez Moledo, si, sabémoslo perfectamente quen é. Despois tamén coñecemos a familiar, a neta de Luciano Costa. Luciano Costa era un home que era concelleiro en Cambre, que ademais coñecemos toda a historia e recollémola no libro, que, bueno, pois el estaba precisamente, unha cousa moi curiosa, estaba celebrando a comunión, me parece que era da neta ou da filla ou non sei que, cando foron a recoller, a apresar e despois mataron. Eles matábanos todos. Bueno, hai máis, non? Deses 18, eu dígoche así un pouco os que nós máis coñecemos a historia, non? Pero hai máis, os máis significativos. Destes 18 debe haber como descoñecidos, dos 18 debe haber como cinco que aparecen como descoñecidos, non? No registro, no registro civil. Sen identificar, sí. Porque estas 18 persoas non eran de Carral, eran da área... Non. Eran da área... Das inmediacións. Sí, exactamente. Sí, porque normalmente o que facían era pois apresalos, pois ao mellor levalos ao cárcere da Coruña e despois, digamos que facían esas saídas, sabes, en camionetas para matalos en sitios que ahora lle podemos chamar pois lugares de memoria, non? En sitios concretos. Aquí na provincia era pois no Campo da Rata, era alá en Aranga, era na Castellana, era en Carral nas Catalinas, porque realmente matábanos, viñan en camionetas e matábanos nas Catalinas, abaixo, ao lado da Nacional 550. E despois os veciños levábanos cos carros de vacas para o cementerio, para arriba. E tíñanos que custodiar, porque lles mandaban as autoridades naquel momento, tíñanos que custodiar alí toda a noite os veciños ata despois darlles, bueno, sepultura, que era sepultura sempre que non fora no Campo Santo, en fosas normalmente en fosas comúns, bueno, xa sabes como foi sempre nesas datas. Precisamente nós, agora tamén coa Diputación Provincial imos facer un roteiro, xa estamos traballando nel, un roteiro que é marcado dende o comezo, que era alí nas Catalinas, ata o cementerio, facendo todo ese recorrido e contando a historia deso que facían os veciños naquel tempo con esas 18 persoas. Digamos que era as Catalinas eran un lugar dos que había na provincia, en donde normalmente viñan a executalos, non? Pero xa digo, ao mellor pois viñan da cárcere da Coruña ou de outros lados en onde os prendían, non? Non eran de Carral. Bueno, pois veremos en que queda esta intervención. Luis Anxo Ferreiro, moitísimas grazas. Unha aperta. Moitas gracias a ti. Chao, aperta. Uns proxectos arrincan e outros comezan a dar froitos, como é o caso de Salceda. O Concello e a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica entregou hai uns días aos seus familiares os restos de dous represaliados que foran por fin exhumados e identificados. Falamos dos veciños de Tui Antonio Dalmiro Domínguez e Manuel Fernández Diz, asasinados durante a guerra neste concello pontevedrés. A Gachi Fernández, sobriña neta de Manuel, localizárona na Arxentina. A primeira pista do seu parente o tívoa navegando a través de internet. Gachi cóntanos a súa historia na ferida aberta no 36. La historia empieza que yo hace muchos años quise saber de mi familia, todos murieron en Argentina, entonces no tenía ni idea de cómo conectar y puse en el buscador de Google y el apellido de la familia, Fernández Diz, y me apareció un Manuel Fernández Diz fusilado por el franquismo. Y decía que era notario, entonces lo primero que pensé es, uy, será alguien de mi familia. Y después dije, notario no creo, porque sabía que eran gente que trabajaba en la tierra, gente pobre. Entonces como que lo desestimé. Pasaron los años, yo volví varias veces a Tuy a ver si encontraba algo, y no, nada más que las partidas de nacimiento de mi abuelo y de mi abuela y cosas así. El año pasado estaba mirando el Facebook, así, pasando el tiempo, y me aparece una nota, esto fue en octubre, y me aparece una nota de julio, De Infobae, un medio argentino que decía que exhumaron unos cuerpos en Galicia y entré de curiosa a ver. Y veo que decía Manuel Fernández Dizzi, yo dije otra vez este nombre, y seguí buscando y entré a una nota de La Voz de Galicia, de Pedro, no me acuerdo del apellido, que decía ahora que Manuel Fernández Diz era jornalero y que era de Raendufe, Tui, As Bornetas, que es lo que dice la partida de nacimiento de mi abuelo. Yo dije, este es un hermano de mi abuelo, fue como mi sensación. Y en la nota pedían familiares para poder identificar los cuerpos, que si alguien leía la nota, se comunicara. Yo sentí que me estaban hablando de alguna manera. Y entonces, por medio de un profesor amigo de mi marido, que es profesor de Derecho, por el profesor Almudi, que es gallego, me consiguió un teléfono y terminé contactando con Elena. Y empezamos a cotejar datos que yo tenía y que ella tenía, y ella no tenía a mi abuelo registrado, y entonces, cotejando datos, descubrimos que sí, que era un hermano de mi abuelo. ¿Tu abuelo te había hablado en alguna ocasión de él? Mi abuelo murió cuando yo tenía un año. Yo me crié con un tío abuelo que se llamaba José, que era el mayor de todos los hermanos, pero que no hablaba de nada de lo que había pasado acá. No hablaba de nada, de nada. No sabías absolutamente nada de él. ¿Y qué has podido averiguar en estos meses sobre quién era Manuel Fernández Diz? ¿Cuál es su historia? No, no mucho. La verdad que no mucho. Solo saber por medio del ADN que les hicieron a mis hermanos Guillermo y Mariano allá en la ESMA en Buenos Aires, que también es un lugar difícil para los argentinos porque fue un campo de detención. Les hicieron el ADN en noviembre y dio positivo, y entonces supimos que a quien había encontrado era mi tío abuelo Manuel. ¿Has podido saber algo sobre cómo lo detuvieron, por qué y cómo murió, cómo lo fue asesinado? Sí, lo que se sabe es dónde, por los testimonios, que fue como al borde de una cantera acá en Salceda, y que lo acercaron ahí a donde está la iglesia de San Vicente, y que lo enterraron ahí. Había un acta de defunción. Por suerte, creo que era de los primeros muertos, ¿no? Porque esto era en 1936, y los enterraron con cajón y todo, tanto a Dalmiro que encontraron y a mi tío abuelo. Y entonces se pudo llegar también por el boca a boca. Creo que el padre de Miguel, que dijo que cuando tenía 7 años vio que enterraban cuerpos en ese lugar, y gracias a ellos llegaron al lugar donde encontraron los cuerpos. Ahora ya tienes los restos contigo, ¿sabes qué es lo que vas a hacer con ellos? ¿Dónde va a descansar definitivamente? Y estamos pensando en eso. Está acá conmigo ahora. Y bueno, y también las pocas pertenencias. Y bueno, meditando sobre eso, yo calculo que va a quedar acá en tierra gallega, que es lo que corresponde. Claro. No sé si este tipo de actos ayudan a cerrar viejas heridas del pasado, Gachi. Y yo creo que es justicia, ¿no? De alguna manera es justicia. Y lo que yo siento es que Manuel volvió a la familia. Yo no sabía ni que existía, pero de alguna manera volvió a la familia. Yo traje fotos que tenía de mi abuelo, de su hermano José, de la madre de Manuel y el padre, y los traje para que me acompañen y de alguna manera estuvieran todos juntos acá, en esto que me parece súper importante. Y de alguna forma también es una manera de conectar tú con tus raíces aquí en Galicia, ¿no? Sí, sí, sí. Si bien yo me crié en una casa con 2 gallegos, lo cual hicieron que tuviera amor esta tierra, ¿no? Por eso la vine a conocer también, y ya vine 3, 4 veces. Son mis raíces, claro, sin duda. Mi abuelo, Joaquín, llegó a Buenos Aires 3 días antes de que mataran a Manuel, y mi abuelo se escapó. Literalmente se tuvo que esconder en un campo con estiércol para después poder subirse a un barco e ir a Buenos Aires. ¿Eran personas comprometidas políticamente? Yo no lo sé, pero Por lo que hablé por Elena, posiblemente pertenecieran a algún sindicato que tendría que ver con el tema de los trabajadores de la tierra o algo así. Esto es lo que se supone, ¿no? Porque no hay muchos más datos ni registros de cosas, pero posiblemente tendrían que ver con algún movimiento sindical. Bueno, pues ahora ya sabes un poquito más sobre la historia de tu familia. Gachi, enhorabuena por lo conseguido y un abrazo. Un abrazo grande y muchísimas gracias. Gracias, un beso. Un beso. Gachi conseguiu localizar o seu tío avó grazas ao traballo desenvolvido pola Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Baixo Miño, Condado e a Louriña, que iniciou estes traballos hai xa 7 meses. Agora en abril volverán a excavar de novo na procura dos restos doutros 7 represaliados. Conversamos xa con Elena Pousa, presidenta da comisión. Que tal? Moi boas, Elena. Hola, bo día. E parabéns, porque ás veces é que non nos damos conta, non, do inmenso traballo que hai detrás deste tipo de actos, non? Sí, nós xa empezamos xa este proxecto, eu creo que, bueno, empezamos a preguntar como podíamos facer no 2022, e mira, estamos xa como quen di no 2026. Claro. Co cal quere decir que non podes nunca parar, porque tes que esperar a que saian as subvencións ou tes que esperar a que a xente que vai traballar, os arqueólogos, teñan tempo, o sea, é complicado. E logo, o máis difícil foi localizar as familias, porque tiñamos únicamente unha. E ademais neste caso pouco se sabía sobre as vítimas e seguimos sen saber demasiado, non, sobre quen eran estes dous homes. Sí. Estes dous homes son moi descoñecidos. Hai outros que aínda hai algunha referencia nalgún xornal ou un deles era concelleiro no Porriño, outro, bueno, temos algún dato máis, pero que destes dous, o único que sabíamos é que eran das Bornetas e que eran de Tui. Incluso, bueno, pois con dificultades, porque non había aparentemente ninguén da familia que o reclamase. Entón, pois a busca das familias, pola miña parte, foi a través dos padróns municipais, pa ver quen eran esa familia, cuantos irmáns eran, si tiveran ou non fillos, para poder ir preguntarlle aos netos ou aos sobriños se aínda vivían, non? E bueno, foi un traballo de investigación grazas ao Arquivo Municipal de Tui, non? Que ten alí os padróns e, bueno, do registro civil, e con iso fomos un pouco tendo máis claro cal era a árbore xenealóxica da familia e quen podía estar relacionada. Bueno, no caso de Manuel estaban todos en Bos Aires. Estaban na Argentina, nada menos, e ata aquí chegaron, non, para poder recuperar os corpos os restos, perdón, do seu familiar. Polo estado no que apareceron eses restos, Elena, que podemos dilucidar sobre as circunstancias destas dúas mortes? Bueno, presentaban signos de violencia, que era moi importante para logo presentarlle o caso ao fiscal de Memoria Democrática, que actuaría en caso de que houbese signos de violencia, disparos, o que fose, e había, e tiñan, digamos, os dous estaban asasinados por disparo. Entón, nese caso, pois xa nos valeu para demostrar que eran víctimas e despois poder facerlles as probas do ADN a través desa nova figura que se creou hai ben pouco, que é o fiscal de Memoria Democrática que hai en cada provincia. No caso noso, eu creo que quen actuou foi o de Pontevedra. E logo, pois, con iso, unha vez que el comeza a abrir o expediente, pois xa se poden facer as probas xenéticas. E levaron bastante pouco tempo, porque nós estábamos á espera de, bueno, moitos meses vamos tardar aínda, pero bueno, non tardaron tanto, desde que traballamos en xuño alí na foxa, pois xa saíron practicamente en uns poucos meses. Por que é tan importante a figura da Fiscalía de Memoria Democrática? Bueno, porque é unha cuestión que quedaba, nós, por exemplo, podíamos encontrar os corpos, pero quedaba aí, porque xa non tiñamos máis diñeiro para facer as probas de ADN. Bueno, que cada vez van sendo máis rápidas e máis baratas, no sentido de que xa se traballa máis niso, non? Pero si non actúa un fiscal ou un xuiz, digamos que esa parte que lle corresponde a descubrir quen é a víctima, pois quedaría parada. Entón estaríamos ahora simplemente con uns restos óseos sin saber quen eran. E así, grazas a esta figura que abre pois un novo expediente, Xa non temos que esperar a unha nova subvención para ver se podemos facer todo o ADN, nin tampouco a familia ten que entrar en gastos. Fantástico. Cando se procedeu á exhumación dos corpos destes dous homes, vos buscabades sete. De momento, como dicimos, puxéchedes nomes e apelidos a estes dous, pero non tirades a toalla porque non ides agora a poñervos ca segunda fase, non? Sí. Xa que estaba aberto outra vez o prazo a través da FEMP de unha nova axuda, unha nova subvención, volvemos solicitar como nos faltaba a segunda fase, e entonces, bueno, a nós non sei por qué, pero sempre temos que facelo a través do Concello, claro, nós como asociación non podemos. E entón o Concello de Salceda, pois xa unha vez que se abre, xa tramitamos todo, temos os papeis xa todos en marcha, e como se trata dunha segunda fase, pois xa evitamos ter que volver pedir permisos e todo iso. Entón podemos ir un pouco máis rápido xa. Vai ser na mesma zona, non, Elena? Ou Sí. como vai ser a excavación? A uns metros de diferencia, porque non temos moi claro aínda, vai ser máis complicada neste caso, porque aí hai uns cambios no cemiterio, onde traballamos primeiro tiñámoslo máis claro, porque había testemuña dunha persoa que viviu ese enterramento, pero ahora aquí temos unha, digamos, unha testemuña que nos di que sí, cando viñan xente alí a porlle flores a esa zona, pero claro, non sabemos que pasou con eses restos, si continúan alí ou si algún día se retiraron algúns, ou eso é o que temos máis dúbidas, pero bueno, confiamos porque as familias non saben onde están, polo tanto non nos levaron. Era o que máis nos... Sí. Porque nos chamou moito a atención no caso dos descendentes de Manuel, as familias de Manuel, o pouco que sabían ou nada que sabían sobre eles, o que demostra a profundidade das feridas causadas pola guerra, non? E ese silencio case imposto, non? Bueno, é un silencio, pero tremendo, porque menos mal que unha sobriña neta lá en Buenos Aires andaba buscando pois máis datos do seu avó, porque como a familia toda é galega e ela pois estaba intrigada porque lle gustaba saber máis cousas de onde viñan, e empezou a buscar, e no medio desa busca pois apareceu o nome de Manuel, que ela non sabía que era un tío avó, e a partir de aí pois empezou a tirar do fío, pero non daba encontrado. Deuse a casualidade que leu as noticias que saíron sobre a exhumación da foxa de Soutelo con datos xa máis claros de quen era, de onde procedía, das Bornetas e tal, e entón ela foi atando cabos e xa me chamou a preguntarme se podería ser o seu parente. E, de feito, sí, era. Así foi. E de algún xeito, pois este tipo de actos acaban contribuindo a coser esas feridas, non? Sí, eu creo que sí. Sobre todo, unha primeira lugar é, pois, digamos, dignificar a esas vítimas porque foron simplemente asasinadas sen ningún tipo de digamos, motivo. Eran xente moi nova, eran uns mozos, non uns rapaces. Despois tamén que se rompa ese silencio que levou a moitísimas familias a calar todo. E iso, pois ese silencio foi, digamos, para min o maior triunfo do franquismo. Traballo como o que desenvolve a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Baixo Miño, do Condado e a Louriña, contribúe a acabar con ese silencio, non? E poder responder a unha serie de interrogantes que aínda quedan moitos. Dicíasme antes que agora vos ides poñer ca segunda fase, non sei se hai unha data concreta, Elena. Bueno, segundo os plans que temos con Fernando Serrulla e cos arqueólogos, co grupo Breogán, teríamos que empezar en abril, e eu creo que sobre o 13 ou así comezaremos, si non hai ningún impedimento, si hai algún caso. E algún outro proxecto por diante para este ano no que se cumpren 90, cando é o 90 aniversario do inicio do golpe, tedes algún outro proxecto por diante, Sí. Elena? Temos outra fosa de tres homes, bueno, en principio sería un que foi concelleiro en Salvaterra, hai outro que é das Neves, e tamén empezaremos a exhumación desa foxa que, bueno, que está no antigo cemiterio de Salvaterra, de San Lourenzo de Salvaterra, e esa, pois, cando teñamos todo xa feito, os papeleos e os permisos, iniciaremos esta nova exhumación. E con iso, máis ou menos, intentamos finalizar coa busca de xente soterrada en lugares descoñecidos. Porque despois xa non podemos seguir con eso porque temos moi poucos datos de outros lugares, non temos casi ningunha investigación feita. Porque temos unha cifra aproximada do volume de vítimas que puideron rexistrarse nesa zona e o número de fosas que existen tamén nesa comarca e que quedarían aínda por abrir. Sí, este traballo que o fixo o Xosé Ramón Paz Antón a través de todas as súas investigacións da zona, estamos falando de 12 foxas, 12 foxas, que son moitas para a nosa pequena área, porque ten en conta que estamos falando do sur de Pontevedra, e entonces habría pois un número de vítimas, agora non teño na cabeza, creo que eran 181 vítimas en foxas. E son 680 ou máis mortas pois por outras maneiras, pero non sempre enterradas en foxas. Entón temos 680 vítimas mortais e desas eu creo que son 181 as que estarían dentro de foxas que xa non se van poder excavar. Por exemplo, incluímos as do campo de concentración de Camposancos, as que mataran en Tui, que viñan do campo de concentración de Camposancos, etc. É que son foxas que hoxe, por exemplo, xa non hai cementerio, xa non existe o lugar onde está totalmente, digamos, cambiado ou destrozado ou mudado, porque alí pois fixeron outras cousas no lugar onde estaban esas foxas. Bueno, pois Elena Pousa, presidenta da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Baixo Miño, Condado da Louriña. Moitas grazas polo traballo que desenvolvedes día a día e grazas por querer falar aquí con nós unha vez máis na Feria Aberta no 36. Grazas, Elena. Grazas a ti e a vos todos, porque é moi importante que isto se transmita a través da prensa, que non se silencie tamén a prensa, sabes? Porque sen a prensa nós non damos chegado. Se non fose pola prensa non dábamos chegada ás familias tampouco. Claro, pois seguiremos facendo memoria. Grazas, Elena un bico. Moi ben, moitísimas grazas. Pois ata aquí chegamos. Moitas grazas a todos e todas por acompañarnos e especialmente a Guillerme, a Salomé, a Jéssica, a Manuel, a Lois Anxo, Gachi e Elena. Moi pronto volveremos con máis historias como estas. Xa sabes que podes atoparnos en Spotify, iVoox, YouTube e Apple Podcast. Ata cando queiras. A Ferida Aberta no 36, un podcast de Nuria López.